A CIGA promove unha concentración o día 26 contra os despidos, a represión e o acoso que realiza Micos sobre os seus traballadores. O sindicato denuncia o incumprimento do convenio. Esta mañá o sindicato CIGA e as traballadoras da Asociación Amicos puxeron sobre a mesa a realidade que viven moitos dos profesionais que traballan nesta entidade. O secretario comarcal de CIGA Ensino, Rubén Monteagudo, apuntou que en menos de ano e medio a organización despediu a 20 persoas e outras 18 fóronse de forma voluntaria ao non poder aguantar máis a situación que estaban a vivir. A Dirección de Amicos quere escravos, hoxe en día non quere traballadores. E dicimos isto porque todas estas persoas foron despedidas inxustamente, con causas sen ningún tipo de razonamento, e, por certo, moitas con sentenzas xa favorables, polo tanto, condenatorias á empresa, e outras sentenzas que están a sair porque hai varios xuizos máis. Tamén convocamos esta rolda de prensa para comentarlle, para explicarlle á sociedade da comarca do Barbance e á sociedade galega en xeral o que está a ocorrer en Amicos tamén contra as nosas delegadas. As nosas delegadas, neste caso Sandra, neste caso Tesi, levan 2 anos facendo un traballo sindical magnífico na empresa, a pesar de todos os atrancos que están tendo, nomeadamente, queremos dicilo aquí hoxe e queremos denunciarlo públicamente, unha brutal, tremenda campaña de acoso, difamación e calumnias, nomeadamente, que está sufrindo nestas últimas semanas Sandra Sevilla por parte da empresa. Coa complicidade de outro sindicato que forma parte do comité, UGT, a propia delegada da CIGA en Amicos, Sandra Sevilla, deu detalles sobre a situación que está a vivir na entidade. Teñen millada en residencia, non me deixan falar co resto dos traballadores, incluso as mías compañeiras lle proíben literalmente falar con Sandra Sevilla. Sí. Hai casos de despidos bastante graves que xa foron gañados no xulgado, como o de Mercedes, unha compañeira que non está aquí, que foi acusada de agredir sen probas a unha usuaria. Resultou ser falso e, gracias á lei, gañou. Outro caso é o de Mercedes. Traballa en Amicos dende outubro de 2023 e cancelaron as súas vacacións en repetidas ocasións. Facía quendas de máis ao ser chamada de emerxencia sen ter as correspondentes horas de descanso ou facía traballos extra, aínda que remunerados, no seu tempo libre. Logo de encadenar 2 contratos temporais e pasado este mes de xaneiro, subscribín un contrato por tempo indefinido, con ascenso a responsable de turno. Este contrato pouco durou, xa co 14 de febreiro recibín de forma totalmente inxusta a carta de despido durante as miñas vacacións, que, por certo, eran as 2024. Para entendelo, debemos retomarnos á semana anterior. Como calquera outro día, acudín con normalidade ao meu posto de traballo, mas cometín a osadía de conversar coa responsable sindical, a cal a dirección nos ten completamente prohibido falarlle. Esa noite presentouse a responsable da residencia recriminándome o acontecido. A partir dese momento, comecei unha campaña de desprestixio contra min. Ao día seguinte, nun sábado á mañán, eu comenzaba as vacacións e entregaron unha carta na que me imputaban a comisión de infraccións disciplinarias graves, acusándome falsamente, entre outras cousas, de romper o mobiliario na empresa e falar mal ás súas compañeiras de forma reiterada. Sen embargo, antes nunca fora amonestada nin avisada e recibiu días despois o seu despido por burofax. O pasado mércores acudín aos MAC para celebrar o acto de conciliación previo á impugnación do despedimento, no que Amicos aviou a recoñecer que me fora un despido improcedente. Todo isto confirma e evidencia que Amicos, a asociación financiada pola Xunta de Galicia, non respeta os dereitos sindicais e laborais dos seus traballadores. Para a dirección non somos máis que números que entramos e saímos pola porta ao seu antollo de forma inxusta. Atacando seguirán branqueando a imaxe de Amicos? Sevilla sostén que dende que a CIGA está no comité conseguíronse avances para os traballadores. Pluses económicos que non se recibímolo, o cadrante anual que nunca o tiñamos, igual 2 días antes sabías de que ibas a traballar ou non, ou horas antes. Conseguimos moitas cousas, pero aínda falta moito. E costa moito polas represalias que se están a realizar. Sinala que sempre estarán apoiando os traballadores de Amicos e recorda que ela tamén está a ser unha vítima das prácticas de acoso da dirección. Cando eu fun a denunciar o da miña amonestación, eles dixéronlle aos traballadores que era un problema persoal meu coa dirección da empresa, cando era unha amonestación laboral. E siguen con esa teima. Non, pero explica por que foi, o que foi.
E si, intentei desatascar un produto dunha máquina expendedora e puxeron unha amonestación grave. Monteagudo lamenta a represión que está a sufrir a propia CIGA, xa que el prohibironlle entrar ás instalacións de Amicos no último comité de empresa que se desenvolveu en xaneiro. Todo isto denunciado ante a inspección. E, por suposto, todas estas situacións, a do acoso, difamación, denunciarémolas tamén nos xulgados. Por que está ocorrendo todo isto en Amicos e todo isto que estamos comentando agora, que seguramente non lle sona a moitísimas persoas que nos escoitan, que nos van a escoitar? Bueno, pois porque en Amicos levábase moitísimo tempo incumprindo o convenio de aplicación deste sector, levábase moitísimo tempo facendo as cousas mal. Estas compañeras, xunto con outros moitos compañeros que xa non están, pois decidiron facer unha candidatura, neste caso coa CIGA Ensino, presentarse ás eleccións e a partir de aí, pois todo foi moito a peor. Recorda que as persoas que marcharon fixérono porque non podían máis. Co ambiente de terror laboral, volvemos a decilo, de terror laboral que existía na empresa, con ameazas, coaccións, sancións sin ningún tipo de sentido, e outras moitas máis cuestións que fixeron que moita xente, pois, antes de perder toda a súa saúde mental e física, pois decidiron abandonar a empresa e probar sorte noutras empresas do sector, e temos que dicilo, pois, polo momento, con mellor sorte que nesta empresa. E amosou o seu apoio a todas as persoas traballadoras que seguen a desempeñar o seu labor en Amicos e que queren reclamar os seus dereitos. Que queredes reclamar que se cumpra o convenio, nomeadamente en descansos semanais, en xornadas irregulares. A convocatoria que temos feita e que imos presentar hoxe de manifestación para o día 26 tamén é para todas e para todos vós. E nós queremos deixar claro que dende a CIGA imos apoiar a todo mundo que dé un paso adiante, porque en Amicos basta xa de medo, basta xa de coaccións e basta xa de facer as cousas así. Antes de rematar, Monteagudo lanzou unha pregunta a UGT. A unidade sindical fragilísima que intentamos por última vez hai 2 meses está absolutamente rota. Explico brevemente. Chegáramos a un mínimo acordo de entendemento de pedirlle á empresa que cumprira co artigo 47 e co 50 do convenio e que retomara a negociación do plan de igualdade que ahora mesmo está paralizada e tamén está denunciada a inspección, fixo o seu escrito, nunca chegou a ser enviado á empresa. Por lo tanto, a partir de aí non temos moito máis que facer e por iso tamén estamos aquí hoxe e estaremos nas rúas o día 26. O que sí quero deixarlle claro unha pregunta é aos responsables nacionais de UGT e aos responsables da comarca. Están vostedes de acordo con todo o que está facendo o seu comité de empresa? A CIGA fai un chamamento para que o vindeiro mércores ás 7:30 da tarde as persoas traballadoras que queiran luitar polos seus dereitos de Amicos se unan á concentración que se desenvolverá na Praza Galicia.